faltanos a cabra non, pero xa temos can, entón falta alguén que toca así o saxofón e con eso xa temos todo o xunto, porque a verdade é que o conxunto vai un pouco rara así falar aquí. Ben, cando me chamaran para falar disto, eu supoño que... Perdón. Ben, teríamos que falar, ben, non só das últimas medidas, que eu creo que son as que saíron máis de cara a opinión pública, sino eu creo que é un proceso que está levando a universidade a unha situación bastante complexa, desde o punto de vista orçamentario, desde o punto de vista de persoal e tamén desde o punto de vista da función que cumpre a universidade como servizo público que permite e que permitiu nos últimos 30 anos unha igualación social polo acceso a unha formación superior de moita xente que eu creo que tamén se intenta coutar neste momento. Pero dicía ao principio que eu creo que isto non é só obra do último Real Decreto Lei, do Real Decreto Lei este 14/2012, que establece unha serie de medidas en relación coas taxas aos estudantes, en relación coas condicións laborais do profesorado e tamén en relación co control externo da universidade, coutando a súa autonomía universitaria, senón que eu creo que tamén hai medidas anteriores que nos van levando a este camiño. E en concreto esas medidas anteriores que situaría algunha do goberno anterior, en concreto a Lei da Ciencia e a algúns contratos bastante precarios para inicio de investigación, que é obra do goberno do PSOE anterior, pero xa tan pronto tomou posesión, Rajoy tamén marcou o camiño con algunha medida máis xeral, como foi a de impedir a renovación do persoal, impedir que entre saiba nova e novos profesores, novo persoal para atender as necesidades que poida ter a universidade, fixando o que se chama unha taxa de reposición de efectivos cero. Esa é a primeira medida da era Rajoy e que o que significa que por cada profesor que cause baixa na Universidade de Santiago por causa de xubilación, por causa de unha incapacidade laboral permanente, porque encontra outro traballo noutro lado que lle resulte máis atractivo, esa praza vai ser amortizada e vai desaparecer do cadro de persoal. De maneira que pouco a pouco vamos perder profesores e profesoras na universidade, que eu creo que o que vamos notar de forma máis apreciante, pero tamén persoal para atender servizos e non necesariamente o persoal que nos queda, que ás veces se dá o argumento da eficacia, é dicir, bueno, podemos esa milagro dos pans e dos peixes facer máis con menos, non? E é mentira. Si se xubila un profesor da miña área, non me pode dar clase un profesor de físicas. Nin siquiera o mellor os de áreas próximas están capacitados para facer iso. Si xa é unha aberración en ensino medio que leva pasando anos, e iso eu creo que actúa claramente en detrimento da calidade do ensino, imaginadevos no ámbito da universidade que se supón que o ensino é máis especializado, pois empezar a facer eses parches. E ás veces, moitas veces non é posible, porque tamén a distribución dos profesorado que ten máis folgura de horas e o que ten menos, pois concéntranse en determinadas áreas, o cal volve a suceder eso que vos decía. As baixas son, sobre todo nunhas áreas, non se van poder cubrir con outras que non teñen nada que ver en materia de coñecimento. Decía que esa é a primeira medida que se dá nesta dirección. As máis recentes son as de suba das taxas, reducción das bolsas, aumento dos requisitos académicos para as bolsas para os estudantes e as de control das, digamos, empeoramento das condicións de traballo do profesorado e controles externos ás universidades, que son as do Real Decreto Lei de hai 3 semanas, me parece que foi, non? Entón, en relación con esas medidas, e para tamén poñelas en relación co que está pasando máis alá e por onde eu penso que pode ir todo este conxunto de medidas a onde nos van levar, non? En primeiro lugar, a cuestión dos estudantes. As universidades públicas, ata agora, en España, son fundamentalmente, digamos, o eixo no que se vertebra a educación superior. Apenas houve entrada das universidades privadas, apenas hai universidades privadas en Madrid, en Barcelona, en algún sitio máis, pero con unha distribución moi reducida e non conseguiron atopar mercado. En parte
por unha cuestión de custes, en parte eu creo que tamén por unha cuestión de calidade. Todo o mundo sabe que cando vai con unha universidade privada non vai a ter mellor docencia, senón a conseguir máis facilmente un título. E, por outra parte, vai quen pode pagar ese tipo de matrículas. Pois ben, os cambios que hai aumentando as taxas moitísimo, que os custes que poden acabar tendo en conta que o goberno Rajoy a semana seguinte de aprobar o Real Decreto Lei mandou a Bruxelas unha actualización do Pacto de Estabilidade dicindo canto pretendían conseguir con estas medidas. Falaban de 1.700 millóns de euros extra en 3 anos, se non me equivoco, non? Parece que era a 2015. Entón, 1.700 millóns de euros é subir as taxas moito máis incluso que as porcentaxes as que se estaban falando inicialmente. E se pensamos, ademais, que é posible que esa xente que xa directamente non accede ao ensino universitario porque son taxas disuasorias, aos menos que accedan van ter que subirlas máis para conseguir ese volumen de recadación que se pretende cas taxas universitarias, é dicir que vai ser unha elevación sustancial. Todo eso conectado con outra cousa, dice que se vai pagar en función do custe das titulacións, de maneira que vai haber titulacións que son máis caras, que todos sabemos hoxe en día que son máis caras, que hoxe xa están pagando maiores taxas, pero donde se vai disparar o abano de prezos no sentido de que evidentemente non é o mesmo pagar unha titulación que non ten laboratorios, que ten un número pequeno de profesorado, que pagar unha medicina ou unha calquera outra titulación experimental que ten laboratorios, ou unha veterinaria con módulos de alumnos moito máis baixos, con unhas necesidades de, digamos, atención práctica moi distinta e moito máis custosa, e ese tipo de titulacións en principio parece que van subir moito os seus custes cando se acaba de implantar o novo método de contabilidade analítica, que o que ten que facer é dividir os gastos que ten a universidade e adjudicarlos a quen lle corresponda, e entón eso pode facer subir moito esas titulacións. Eso únese a baixada a subida dos requisitos nas bolsas, subida de requisitos académicos, da media necesaria mínima para conseguilos, que vai facer que menos xente con menos recursos poida acceder a ter bolsas. De feito, xa se ten producido nestes últimos anos unha baixada das bolsas existentes e da contía das bolsas. Porque ese é o primeiro factor que nos entra con este Real Decreto e un factor de exclusión. O segundo factor de cambio e que volve a ir na liña, eu creo, de favorecer esa privatización do ensino superior sería o empeoramento das condicións de traballos do profesorado. Nós tamén competimos, decía antes, por unha cuestión tamén de calidade dos estudos, de formación do profesorado. A LOU obriga a que só o 25% do profesorado das privadas teña que ser doutor, e, en cambio, un 51% das públicas ten que ser doutor, é dicir, que xa nos establece uns maiores requisitos, pero ainda así superámoslos ampliamente na Universidade de Santiago. Unha boa parte do profesorado, que é, desde logo, o estable, o que ten contratos estables, é prácticamente todo doutor, e podemos estar nunha ratio xa do 75% de doutores. Pois ben, a nova regulación que esta semana a semana pasada, se reunían as vicerreitorías académicas en Granada e decidiron non aplicar para o vindeiro curso, pero que seguramente o Ministerio di que non vai dar marcha atrás. Ten graves defectos técnicos, pero se interpretamos que un crédito ECTS deses que miden o traballo do alumno foran 10 horas de traballo do profesorado, se interpretamos iso, vai na liña de que o profesorado aumente o seu encargo docente, que den moitas máis horas de clase nas universidades. Eso ten consecuencias claras na actividade investigadora do profesorado, e un dato que pon eso de manifesto é que a forma de medir a investigación que pretende ese Real Decreto son os sexenios, que temos que presentar unha serie de publicacións cada 6 anos, e se se avalía positivamente nos dan ese sexenio. No último informe en relación cos sexenios oficial da comisión que os concede, decía que nas áreas onde había máis sexenios eran nas áreas experimentais e médicas e no CSIC. É dicir, no CSIC
naqueles que non dan clase, son solamente investigadores e teñen o maior índice de éxito, e a continuación as experimentais que tamén a ratio profesor-alumno é moitísimo máis baixa. É dicir, que está claro que teñen cargos docentes máis baixos. Está claro que unha maior dedicación docente é unha menor dedicación investigadora, de maneira que se as universidades hoxe en día son motores de investigación, seguramente perdan ese papel. Pero ademais eso non é unha cuestión momentánea. Os cambios na dedicación do profesorado teñen consecuencias a moi longo plazo, porque un profesor que empeza dando moitas horas de clase ten moi difícil pillar o carro da investigación aos 40 anos, porque nunca ten tempo para investigar e para empezar a facer publicacións, para empezar a conseguir sesenios, e incluso hai unha certa penalización nas comisións dos sesenios a aqueles que teñen tachas no expediente. É dicir que, claro, ir por primeira vez aos 40 anos a pedir un sesenio e que este que estuvo facendo ata agora. Entón, en certo modo, é unha bola que acaba conducindo a situacións, e iso acaba sendo así, a un profesorado con un perfil fundamentalmente investigador e, polo tanto, moito máis equiparable tamén ao das privadas. Eu creo que hai dous elementos que son bastante converxentes entre sí. En terceiro lugar, a terceira pata do Real Decreto é un control externo das universidades por parte do goberno, fundamentalmente do goberno autonómico, un control da plantilla. Vai pasar un control a oferta pública de emprego das universidades, un control autonómico. Hai comunidades autónomas que xa están facendo e están paralizando convocatorias de persoal desde hai tempo, é dicir, que só pasan con ese visto do autonómico, un control tamén orzamentario moito máis exhaustivo, entón, e unha aplicación do principio de estabilidade orzamentaria, establecendo un límite de gasto que non poden pasar as universidades e que se o pasan o ano seguinte as universidades van ter que detraer do novo orzamento o que se pasaron no ano anterior, é dicir, que vai dificultar moito, e incluso ten unha vertente que sinalou algunha xente no sentido de que unha parte dos ingresos das universidades son imprevisibles porque é de concorrencia a convocatorias competitivas de investigación. Si nos fixamos un límite de gasto e somos moi exitosos en convocatorias competitivas, podemos estar penalizados por iso. É dicir, imos ao programa marco da Unión Europea e gañamos moitos millóns de euros e, como dixemos que só íbamos a gastar tanto, vamos gastar máis, porque eses proxectos implican gastos, implican contratacións de persoal, implican compras de maquinaria, de materiais, etc. Pois eso pode ser un factor de penalización, de maneira que volvemos a disuadir ese labor de investigación que é tan relevante. Ben, estos son por onde vai o decreto, pero decíamos que eu creo que os recortes seguramente no futuro se xan máis duros e un pouco a pauta non la pode marcar Cataluña, que xa está desde hai tempo, incluso presionando, eu creo que ao Ministerio, para conseguir que vayan un pouco pola vía por onde eles teñen empezado. Coruña, por exemplo, en cuestión de paz, está impulsando e que vai impulsar máis consorcios entre as universidades, un sistema de cooperación que podía ser interesante, pero que a idea de que determinados servicios pasen a ser emprestados por empresas privadas, é dicir, que a atención ao mellor informática, a xestión académica informatizada, labores ao mellor de biblioteconomía, poidan consorciarse, pero que a idea de sacalos a concurso e licitalos fora da universidade e prescindir de parte do persoal da administración e servicios. Tamén en Cataluña están ensayando un contrato de iniciación á docencia, están valorando poñer, combinando eso cos contratos da Lei da Ciencia que vos decía que eran os contratos precarios de 600 euros de iniciación a investigación. Entón, a idea sería que teñan un contrato de iniciación a investigación e un pequeno complemento para dar clases nas universidades de 200 ou 300 euros como forma de iniciarse na docencia, pero sin outras perspectivas, é dicir, con ter moito máis persoal temporal e unha posibilidade de ir despedindo a xente con máis facilidade. Porque todas as medidas en conxunto creo que son bastante problemáticas, en concreto en Galiza podemos falar ademais desas medidas normativas, de medidas concretas orzamentarias nos últimos tempos que van un pouco na mesma dirección. O goberno autonómico fixou o ano pasado que este ano as universidades non poden incrementar a súa masa salarial,
nin o ano que ven. Entón, se tiñamos 100 millóns de euros gastando en persoal, este ano teremos que gastar 100 millóns de euros e o ano que ven tamén. Cada ano só a Universidade de Santiago ten que pagarlle 1,5 millón de euros máis ao seu persoal por trienios a maiores, por sesenios, por quinquenios, é dicir, por unha progresión na súa carreira, algunha por simple antigüedade. Eso significa que cada ano temos que despedir a xente por un valor de 1,5 millón de euros para poder cadrar esa conxelación da masa salarial, de que xa estamos prescindindo de xente. De feito, neste momento se está intentando atenuar o golpe prescindindo de profesorado que ten outras profesións que son asociados a tempo parcial, de maneira que en principio deben ter outra profesión e a Universidade perde o seu contacto coa vida profesional, pero en todo caso teñen ese colchón, pero evidentemente a situación é complicada. Si os orzamentos do Estado son moi restrictivos no gasto, a expectativa que hai é que eso se traslada ás comunidades autónomas e as comunidades autónomas se trasladen ás universidades. Este ano a Universidade de Santiago tuvo que reducir os seus orzamentos 6 millóns de euros con respecto á cifra do ano anterior. Entón temos, ademais da conxelación da masa salarial, unha reducción de 6 millóns de euros de orzamento e previsiblemente novas reducións tal como está a situación. É dicir, que eu creo que a situación é gravísima e é gravísima para o que comentaba ao principio, a función que ten a universidade, a función por unha parte de formación, que eu creo que é esencial da universidade, de formación de xente que evidentemente sae ben formada. Eu creo que hai un dos mitos que se utiliza habitualmente e iso de que non respondemos ás necesidades do mercado. Eu discuto que as universidades teñan que responder ás necesidades do mercado, teñen que formar a xente competente e que saiba pensar, pero tamén lemos moitas veces como, en cambio, noutros países onde decimos que nos gusta o seu sistema universitario, como son os estadounidenses, resulta que din que son moi bons os filósofos para meter nunha empresa porque son xente que teñen moita capacidade para razonar e para establecer lazos. Entón, non necesariamente eu creo que somos unha especie de formación profesional avanzada. Eu creo que ese labor o fan as empresas unha vez que se integra a xente no seu cadro de persoal, e eu creo que a universidade ten especialmente esa función de formación, ten tamén unha función de investigación moi relevante, porque non hai neste país organismos públicos de investigación como é debido, centros de investigación, e eu creo que é importante que a universidade o teña, pero tamén aí sufrimos un recorte moi sustancial. Nos 2 últimos anos non houve convocatorias de proxectos de investigación por parte da Xunta de Galicia, hai unha reducción dos orzamentos estatais en materia de investigación, houve un recorte gravísimo nas programas de formación de personal investigador, de iniciación de investigación, etc. Entón, moitas convocatorias tampouco saíron. Entón, a contracción no gasto ven tanto polo que é o orzamento ordinario da universidade como por convocatorias competitivas que estaban aí desde hai anos e que as universidades estaban afeitas a ir a elas e hoxe en día desapareceron. Entón, eu con isto, máis ou menos, creo que para introducir chega, e agora vos toca vos falar o can, alguén. Entón, deixo vos a palabra.